O Premio Xornalistas de Liberdade de Prensa chega á súa 22ª edición, a primeira que se entrega en Pontevedra. O galardón recoñece cada ano unha persoa ou organización destacada na defensa da liberdade de prensa ou que sufrira persecución por exercer o xornalismo. Na pasada convocatoria, o premio foi pro Sindicato de Xornalistas Palestinos, representado no acto de entrega polo seu presidente, Nasser Abu Bakr. Nun contexto no que medran as presións sobre o xornalismo, a desinformación, o uso irresponsable e abusivo da IA por parte dos editores e os intentos de desacreditar o labor informativo, este recoñecemento adquire unha relevancia especial. O último informe de Reporteros Sen Fronteiras advirte de que unha de cada dúas persoas vive nun país onde a prensa está gravemente ameazada. A liberdade de prensa no mundo caeu ao nivel máis baixo nos últimos 25 anos. O asasinato de informadores en Gaza segue facendo de Israel o inimigo número 1 dos xornalistas. Nesta edición, as candidatas foron Mary Bruce, a entidade Periodistas e Comunicadores Independentes de Nicaragua, e José Precedo. As candidaturas foron propostas e votadas polas persoas colexiadas no Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia. Mary Bruce, correspondente de ABC News na Casa Branca, representa un xornalismo rigoroso e directo diante do poder político. A súa profesionalidade cobrou especial significado tras a confrontación pública con Donald Trump, que a atacou despois das súas preguntas sobre o asasinato do xornalista Jamal Khashoggi a mans do réxime saudita. Periodistas e Comunicadores Independentes de Nicaragua, PECIN, simboliza a resistencia do xornalismo nicaraguano fronte á censura, a persecución e o exilio. A súa candidatura recoñece o labor colectivo de profesionais que seguen informando en condicións extremas e defendendo a liberdade de expresión. As e os membros do Colexio de Xornalistas recoñecen nesta edición a José Precedo pola súa defensa firme da dignidade da profesión e o exercicio rigoroso do periodismo fronte ás presións do poder. Xornalista del diario.es e referente do xornalismo político e de investigación, José Precedo é distinguido nesta edición pola súa traxectoria e pola súa defensa do segredo profesional perante o Tribunal Supremo. Cualquier otro testigo que pueda pasar por aquí, yo sí tengo claro que solo vivo con mi reputación profesional. La credibilidad es con lo que nosotros jugamos. Y aparte de que se esté juzgando aquí al señor fiscal general, cuando aquí se pone a caldo a periodistas, se les llama mentirosos y tal, se está jugando con nuestra reputación, que son las únicas armas que tenemos. Y se está jugando con nuestra reputación para descalificarnos. O premio recoñece nel unha forma de exercer o xornalismo, rigoroso, incómodo, documentado e comprometido coa verdade. Nesta edición de 2026, o Premio Xornalistas volve poñer no centro unha idea esencial. Sen liberdade de prensa e sen xornalismo, non hai democracia.